Quizáis o viron porque este anuncio fixose viral nas redes sociais hai uns días. Unha muller que ofertaba nun coñecido portal inmobiliario a súa vivenda cos pais dentro, coa promesa de que lles quedaba pouco de vida. Era un negocio redondo. Isto se chama venda nua, é legal, pero sempre se trata de ofertas pois un pelín controvertidas. Anuncio dun famoso portal de pisos desata a polémica. Nel podíase ler: Oportunidade única. Os propietarios teñen unhas condicións delicadas de saúde, como diálise e diabetes, que poden acelerar a disponibilidade futura do inmoble. Pensei que iso virá todo, pero sabes o que non. É unha barbaridade. Poderá nos parecer mellor ou peor, pero certo é que disto trata a venta nua. Un tipo de compraventa pola que ti mercas un inmoble, pero o seu dono segue tendo dereito de usufructo, así que pode seguir vivindo aí, ou incluso alugar a propiedade a un terceiro ata o seu falecemento. No termómetro coñecimos a Celestino, un home que vendía en nua propiedade a súa casa en Muros por 70.000 euros. Iso é moi bo para a xente dos nosos anos, que recollan eses cartos que veñen agora así e poda disfrutar deles e pasar un pouco mellor, que xa bastante traballemos. Un tipo de venta que ten vantaxes para quen vende, pero tamén para quen compra, que o fai por un prezo inferior ao de mercado. María Ángeles é axente inmobiliaria. Canto valdría esta casa se vendésemos? 150.000. 150.000 euros. E agora, pensando como están os precios, si vendemos a nuda propiedade? 70.000, 75... más menos. Durante o ano 2025 formalizáronse en España case 1.800 ventas en nua propiedade, 53 delas en Galicia. E opinións hai para todos os gustos. O que necesite pareceme ben. É unha oportunidade de poder continuar na tua casa e se che falta liquidez, pois poder ter os cartos para o que necesites. Teño 2 fillos, prefiero que quede por fillos. Mercar unha propiedade barata esperando a que alguén a abandone 2 puntos que morra, está feo. Non é ilegal, pero inmoral. E vos, compraríades unha casa en nua propiedade? Bueno, pois lles pareceu unha burrada ese anuncio que se fixo viral, non? Con esas dúas persoas que se dicía que tiñan un estado de saúde delicado, por iso sería unha pingüe inversión. Non se perdan este outro anuncio real, verídico, que atopou o equipo deste programa. Bernardo, cale. Pois un anuncio, cando menos, Rocío, sorprendente. Mentres o equipo afondaba neste tema da venda nua. Escoiten, atopamos este anuncio dunha casa en venda en Meaño por 185.000 euros. Unha casa de pedra, reformada, de 180 metros cuadrados, leira de 1.000 metros e situada a uns 5 kilómetros de Sanxenxo. A propiedade só se vende en réxime de venda nua, pero hai unha frase, se nos fixamos, que di: existe usufructo vitalicio, 86 anos. Trátase da nai da vendedora, unha vendedora chamada Eva, que vende a súa casa da infancia, que lle comprou os seus pais, coa súa nai dentro. De aí que o anuncio insista en que se absteñan compradores interesados no seu uso inmediato. Quen adquira a propiedade só poderá facer uso dela cando se produza o pasamento ou falecemento da octoxenaria. Queremos coñecer os detalles deste tipo de operación inmobiliaria. Como chegou Eva a esta situación, Óscar? Compañeiros, imos aprender o que é a venda en nunha propiedade cun caso concreto, o caso de Eva. Eva, ti estás agora mesmo vendendo a casa da tua infancia e tamén en nunha propiedade, hai alguén dentro? Teño a miña nai dentro, porque é usufrutuaria vitalicia, sí. E compraches esta casa xa hai 20 anos, como foi o caso? Eu comprei a casa a meus pais para facerlle pois un crédito para pedirlle para eles. O crédito non se vendeu, hai que pagar a deuda. Como a deuda da casa é miña, pois, bueno, pois eu teño que facerme cargo. Vendo a nuda propiedade por 185.000 euros, unha casa que pode chegar a 240. O sea que claro, desta maneira tamén con alguén dentro sempre reduces un pouquiño o prezo. Moito precio. E non tes que ter de acordo a persoa que tes dentro. Neste caso, túa nai non ten que firmar nada. No, incluso, a ver, o lógico é que deixes vivir a túa nai hasta que morra ali dentro, para eso lle deste o sufruto vitalicio. Entonces, a ver, ten 86 anos, a señora, pois, que viva ali, que compre, pois, o que compre, sabe que ten que esperar, pois, a mellor 2 ou 4 anos, ou a mellor, pois, ojalá no, pero mañán,
Claro, este caso tamén é un caso particular porque ten a emoción, de alguna maneira, de que é a casa da túa infancia, é familia. Claro, é a miña casa da infancia onde iba a xogar os fins de semana e aparte, pois, é a casa de miña abuela e de miña tía. Claro, ten o carácter ese sentimental, pero bueno, tamén é ela, miña nai que está dentro, entonces eu que non vou a coller é, ara, señora, váyase usted aquí. No, o sea, a señora ten dereito a vivir ali e pódese vender unha nuda propiedade sin ter que pedir permiso. Está sendo fácil, de momento a xente que chega con ofertas boas? Hai ofertas bastante boas. Podemos chegar hasta 180, máis ou menos. Aí estaremos. Unha casa que está moi pretiño aí de Sanxenxo, que 5 ten... kilómetros ten hasta Sanxenxo. Está noutro ayuntamiento, así que... E cargado de memorias que viviu aí unha familia durante moitísimo tempo. Compañeiros, este é o caso de Eva, esa venda en nunha propiedade coa súa nai dentro, e xa sabedes, compañeiros, é unha alternativa máis para vender e comprar vivenda.